Cada vez escoitamos máis falar da intelixencia artificial no traballo. Automatiza tarefas, aprende dos datos, toma decisións. Pero como afecta a nosa saúde e seguridade laboral? Seguridade e saúde no traballo. O uso da intelixencia artificial. A intelixencia artificial é un conxunto de sistemas que imitan a intelixencia humana para analizar, predecir e executar accións. No traballo está presente en aspectos como os sistemas de produción, os softwares de xestión, os controis de calidade, a contratación, a monitorización ou a atención ao cliente. O uso da IA pode xerar beneficios, pero tamén novos riscos. Falta de transparencia. Moitas veces non sabemos como funciona o algoritmo. Iso pode xerar desconfianza ou decisións inxustas, como rexeitar unha candidatura sen explicación. Hipercontrol e perda de autonomía. A IA pode rexistrar cada movemento, cada clic. Isto pode provocar presión, ansiedade e sensación de vixilancia constante. Illamento e deshumanización. A substitución do contacto humano por máquinas pode reducir o apoio social e o sentimento de pertenza no posto de traballo. Desigualdade e discriminación. Se os algoritmos se alimentan de datos nesgados, poden perpetuar discriminacións de xénero, idade ou raza. Para que a IA sexa unha aliada é clave garantir a transparencia dos algoritmos e o dereito a saber como funcionan. Regular o seu uso en ámbitos sensibles, como a selección de persoal. Formar aos traballadores para que comprendan como lles afecta. Fomentar o uso ético e centrado nas persoas, onde a tecnoloxía complemente, pero non substitúa o factor humano. A IA está aquí. O reto é claro, que avance sen deixar atrás a saúde, a dignidade e os dereitos das persoas traballadoras. A IA avanza, a saúde laboral tamén.